Bos días a todos e a todas, eu son Adrián Nogueira e no outubro de hoxe vou falar do acontecemento. Neste libro, Aní intenta visibilizar e politizar o tema do aborto, que xa podemos ver na portada, que aparece unha cunca cun feto abortado nunha habitación completamente vacía. Ainda así, o libro non trata só diso, senón que é unha denuncia social en xeral. Escollino porque me quería afastar do libro de ficción e acercarme hacia temas máis controversiais e da actualidade. Annie Ernaux conta a súa experiencia persoal cun aborto ilegal. Con tan só 23 anos quedou embarazada e dende o primeiro momento sabía que non quería seguir adiante co embarazo. Intentou abortar, pero encontrouse cun gran muro de silencio. Os médicos non lle daban ninguna solución legal. A súa parella era moi irresponsable e as súas amigas non querían colaborar por culpa do medo. Finalmente, Annie, totalmente desesperada, decidiu recurrir a un aborto clandestino. Deu cunha estudante que a puxo en contacto cunha muller que facía abortos ilegais. Estes eran moi peligrosos, xa que as medidas sanitarias e higiénicas eran mínimas e precarias. Recomendo-vos ler este libro para coñecer con máis detalle como foi o aborto e para saber das reflexións sociais que fai Annie ao final do libro, décadas despois de vivir este suceso. É importante recalcar que é un libro moi duro, non porque sexa difícil de ler, senón porque Annie trata a súa experiencia con un estilo moi directo e cru. Ademais, o espacio e tempo realistas fan que sexa moi inmersivo e, polo tanto, aínda máis duro. A pesar disto, é un libro fundamental para entender como se sinten moitas mulleres de hoxe en día que viven en países onde o aborto aínda sigue sendo ilegal. Isto provoca que moitas veces teñan que recurrir a abortos clandestinos, que probablemente as deixen feridas graves e incluso lles provoque a morte. Moitas grazas pola vosa atención e vémonos no seguinte Booktuber.